Corpus Christi de Ponteareas. Con minucia, con delicadeza e, sobre todo, con dedicación. Deste xeito se preparan en Ponteareas as alfombras florais que, con motivo da celebración do Corpus Christi, levan o nome desta localidade por todo o mundo. Comeza a conta atrás para unha festa que une arte e fervor relixioso. Xurdida como un método para cubrir os baches das rúas con flores para facilitar o paso da procesión, convertiuse nunha tradición que foi evolucionando ata convertirse na gran festividade que é hoxe en día. As primeiras referencias destas festas datan do 1857. Cada ano, 40 días despois do Xoves Santo, Ponteareas celebra a súa festa máis importante, o Corpus Christi. Esa noite, as rúas cúbrense con verdadeiras alfombras creadas da nada, compostas por flores e material vexetal, que só unhas horas despois de rematalas, o cortexo relixioso pasará sobre elas e só quedarán para o recordo miles de documentos fotográficos. No ano 2009 foi declarada de interese turístico internacional. No 2023 iniciouse o expediente para declarar o Corpus Christi de Ponteareas como ben de interese cultural do patrimonio inmaterial e, en 2024, enviouse a candidatura para incluíla na lista de Patrimonio Cultural Inmaterial da Humanidade da UNESCO. Cada ano, durante toda a noite previa ao Domingo de Corpus, centos de veciños colaboran na creación de máis dun quilómetro de alfombras formadas por miles de flores, arbustos e arbustos sen follas. Empréganse plantas como a mimosa, a tulla e o mirto para os contornos e os fondos dos diseños, mentras que os pétalos das flores, rosas, hortensias, tulipáns e carabeis, empréganse para o recheo da alfombra. Horas de dedicación permiten confeccionar estes enormes tapices. Centos de miles de pétalos e flores conforman estas obras de arte efímero coas que se recibe ao Santísimo Sacramento. Destacan especialmente os últimos preparativos dende o sábado ata o domingo, cando o ritmo do traballo se intensifica para que, ao alba, as alfombras estén listas. O espectáculo do aroma e da cor inunda o todo. As veciñas e veciños adoitan repartir a tarefa da confección das alfombras por portais ou baixos e desfóllanse as flores para a súa posterior utilización. Cada persoa coñece a súa fundación. Dende o seu almacenamento e a distribución dos pétalos ata a confección dos debuxos e o seu recheo. Precisamente, o deseño das plantillas é a primeira fase do proceso de elaboración que se realiza con meses de antelación. Unhas semanas antes da festa, recoléctanse os vexetais e, posteriormente, as flores. Xa sobre o asfalto, o sábado pola tarde, colócase a plantilla sobre a que se plasmarán os debuxos que se cubrirán despois con flores. O itinerario ten puntos clave, como a Plaza de Bugallal, a Rúa de Oriente, a Praza Maior, a Calle dos Ferreiros, a do Doutor Fernández da Vega, a de Reveriano Soutullo ou a Avenida da Constitución. Cabe sinalar, neste sentido, que a súa orixe sitúase na Rúa de Abaixo ou a Rúa Real, estendéndose dende alí a outras zoas. A confección das alfombras florais serviulle a Ponteareas para ser coñecida como a Vila do Corpus. O municipio conta cunha escola de alfombristas propia e cada ano aumentan as asociacións tanto locais como do resto de España e do estranxeiro que participan no Corpus Christi. As alfombras evolucionaron moito dende os seus inicios ata os elaborados deseños que actualmente se plasman nos tapices. Dos pétalos que cubrían o chan sen ningún criterio, chegamos aos deseños actuais que se agochan detrás dun traballo de meses de documentación, deseño do patrón, simulación sobre un papel a tamaño natural e, finalmente, a súa confección sobre o pavimento das rúas. Sabías que, no ano 2010, 28 veciños de Ponteareas confeccionaron unha alfombra floral de 120 metros cadrados en Santiago de Compostela, pola que saíu a súa santidade o Papa Benedicto XVI
Con motivo da súa presencia en dita cidade no ano santo xacobeo 2010, dita alfombra floral representouse a súa silueta do Papa, a figura dun peregrino e a cidade de Santiago a través da súa catedral.